Moi boas, Bella, que tal, como estamos? Antes de nada, felicidades pola renovación. Quero que me fales un pouco de por que decides continuar no proxecto, que é o que che motivou para seguir outro ano máis. Bueno, boas tardes o primeiro. Nada, bastante sencillo, que o corpo técnico sigue, os meus compañeiros a maioría siguen, a pesar das baixas que tivemos bastante importantes arriba sobre todo. Confío nun proxecto ambicioso como o que fixemos este ano, que acabou, bueno, basicamente esas cousas. Falando do ano pasado, a tempada pasada, me gustaría saber como te sentiches ti a nivel individual e como viches ti a nivel colectivo todo o ano. Bueno, a nivel colectivo, diría que inmellorable, a pesar de perder a final galega, as cousas como son, ninguén contaba con chegar ata aí, eu creo que estivemos inmellorables. A nivel individual, sí que nesa liña, porque contribúes en chegar segundos á final de campeonato, quedar subcampións, pero bueno, sí que hai aspectos que teño que mellorar e, bueno, ainda quedan anos para facelo. Ahora quero que me fales un pouco das expectativas que tes ti a nivel individual e como ves o grupo a nivel colectivo, obviamente antes de que cheguen algunhas fichaxes. Bueno, eu creo que se completamos o plantel que xa temos ata ahora con unhas pinceladas que faltan, sobre todo arriba, podemos facer un proxecto ambicioso que no que confiamos todos, a partir de aí volver a intentar facer unha boa tempada, loitar polos postos de arriba, xa non campeón, subcampeón, eso está moi difícil, xa o sabemos todos, pero bueno, sí que estar aí arriba ata o final, sexa quinto, terceiro ou sexto. Xa para rematar, quero que me fales un pouco como viches ti a afición todo este ano e un mensaxe para eles para o ano que ven. Bueno, a afición, pois, outra vez, como dixen antes, inmellorable. O mellor que nos pode pasar é que veñan todos os partidos posibles, que confíen neste proxecto e que confíen outra vez en que vamos facer un bo ano.